Novo mes e nova lista. 50. Boa tarde, boa noite, boas madrugadas, cando sexa o momento temporal do día que estedes. 49. De seguido viu as primeiras pistas. Aló estaban, en fronte dos seus ollos. 48. Capitán Planeta, é un héroe, a contamina. 47. Se nos está de saber neste sintre, só podemos dicirvos parabéns. Pois chegou por fin o noso día. 46. Hoxe veño a falar de traumas en lingua. Mañá é o día das letras galegas. Quería gravar algo, pero non sabía moi ben nin que dicir. Ola, meu, como che vai? Pois aquí todo ben. Era difícil facer unha película sobre o rural galego que resultase ser... 43. Vou ler dous pequenos textos. Un pertence, digamos, a lingua galega. A nosa lingua, herdo de séculos distintos. 41. A protagonista do Rastrexando pola Historia de hoxe naceu en 1800. Que tal, siareiros e siareiras? Aquí estamos no centro de Pradrón, a un pasiño de Santiago. A continuación, explicaremos o funcionamento de Audacity, un programa para edición de son. Xornadas organizadas por Vigo Ciclave reflexionaron sobre a movilidade nas cidades post-pandemia. 38. 37. Son Adriana Romero e hoxe vou vos a falar deste libro. Todos teríamos que ser feministas e Chimamanda. 37. Mataría a eses guías turísticos que non paran de falar. Pero vamos, que ainda nos quedan 4 kilos. 35. Boas, Pilar. Boas, fixe no ben. Perfectísimo, xa estamos en directo. 34. E a pedra angular da cultura galega é ser pesimista sobre o futuro da cultura galega. 33. Que tal? Moi boa noite. Ai, como andades? Xa, quen anda por aí xa? 32. Seguimos coa racha de paqueteños roleiros, esta vez cun... 31. Dame 10 centímetros de joma. 10 solo? Da estreito. Na primeira metade do ciclo predominan os estróxenos, mentres que na segunda metade... 29. Vou dicir unha cousa, calquer tempo pasado foi antes, pero non por eso foi mellor. 28. 27. O programa especial Huevo Kinder con Fran da Lobeira e don Alberto Álvarez. Ficando con, desta quenda tivemos o placer de charlar cun referente no ámbito xornalístico, como é o... 25. Moi benvidos e benvidas a todos e a todas. 24. A mí gustaba menos facer deporte que a madrugar. Mira, antes que a facer deporte, ainda prefiro ir a misa, me cago en... 23. Moitas gracias por conversar comigo. Hola, benvidos a miña canle. Eu son Prado Rúa. E bueno, xa sei que levo unha semana sen subir vídeo. 21. Conseguiu dous ascensos, dous descensos e finalmente acabar desaparecendo. Antes é darlle o meu conocemento ao mundo e... No, pero sí, veño explicar o que me funciona a mí. 20. Non sei se viste esa Lola por aí. No, sí. Andaba por ali. É que a pobre leva unhas... 19. 2, 3. Xermolan as flores neste mes de maio. Ela foi a primeira. E por que o 17 de maio? Realmente non se sabe que día saiu Cantares Gallegos. 17. Que en ese periódico... 16. Lista de convocados de Luis Enrique para a selección. Ollo, vieito. Hola, que tal? Benvidas ao Recuncho Gamer. Hoxe imos repasar un periférico que a verdad que foi un pouco pre... Que le dicia é de compartir con vos esta noticia. Este notición, máis ben. 13. Para que non me coñeza, chamome Malva, teño 24 anos e paso moito tempo da miña vida forzando os... 12. Hola, benvidos e benvidas a Castelo Novo. 11. Buenos días, galegos, galegas y gente del mundo. Estamos aquí sufriendo, aquí. Posicionado. Sueño fallido repetido. Cierto. 10. No. El barral nace un poco como a evolución del sector gandeiro. 8. Hola,
¡Ay, Dios mío! ¡Dios mío, Dios mío! ¡Ay, Dios mío! Sí. Más un tema que, bueno, nos consideramos muy, muy interesante y muy necesario, pero... Que yo soy cañita de verdad, y usted... cañita malo. Benvidas e benvidos a un nuevo programa de GZ Música TV. De esta vuelta cruzamos a Ría, estamos en la parroquia de... Cristo, la fervenza de Baín, separé un poquillo porque... Senón... Tres. Hola, xente de ciencia. Neste vídeo imos facer un indicador de pH usando a col lombarda. Puntas pa falar, temas de conversación que algúns dan pa falar. Largo y tendido, Bueno. E o número, A unha persoa sustituta ou a unha funcionaria de carreira que pertenza á Seguridade Social... Agardo che gustase esta nova lista. Lembra que me podes achegar as túas canles coñecidas que non bichen esta lista a estas ligazóns de aquí, a este sitio web e este enderezo electrónico. Lembra que te podes facer con esta camiseta contactando conmigo en calquera das redes sociais de Aloveira Today por privado. E como sempre, vémonos noutra... E apertas. Como sempre, dicirche que agardo che gustase merda. Suscríbete se che molou este vídeo. Como sempre digo, vémonos noutra e apertas.